el puente, se ha roto el puente, se está inundando todo. Hòstia! Han volcat els camions! Ahora mismo estoy metida en esta planta, que es lo que me está ayudando a cogerme, pero mirad, no hay nada. Es escalofriante, o sea, terror. É a dina máis devastadora do último século e está arrasando o Levante. Estoy buscando a mi hijo desde ayer y estoy tratando de llamarlo y no hay comunicación con él. Y yo lo estoy buscando desde anoche. No tengo nada, es que no hay nada, que se ha perdido. Es que no, es que lo pierdes todo, ¿verdad? Y llega un momento que no... Las calles están llenas de escombros, coches amontonados, varios niveles. No podemos estar viviendo aquí, no tenemos luz. Por favor, ayudarnos, de donde sea, ayudarnos. Esta é a imaxe impactante que de verdade conmociona das rúas de Paiporta. É a zona cero desta catástrofe. Esto era una cafetería que la iban a inaugurar y mira la inauguración que han tenido. El agua llegó hasta aquí. Carai, e traía moita forza esa auga. Eso es horrible, yo lo tengo aquí. Yo lo tengo aquí, eso no era agua, eso era un tsunami. Ni foto de mis padres, ni de mis hijos. Todo. Os recordos perdidos. Seguimos percorrendo a zona cero da catástrofe, atopando polas rúas a moitos galegos vítimas desta dana, que foron testemunhas incluso de como as riadas levaron por diante os seus negocios. Cualquier negocio de Paiporta de planta baja están devastados, todos. No hay ninguno que no esté devastado. Yo he perdido la vinoteca, que tenía aquí una vinoteca en la esquina, he perdido la productora audiovisual, todo. Tengo gente que me ha dejado un piso para vivir en Valencia ahora mismo. Yo he perdido cosas, pero es que hay gente aquí que lo ha permitido todo y sigue sin todo. Esta é unha porta, non abre neste sentido, é unha porta corredera. Esta estaba tamén, apareceu aberta tamén, pois, incluso, que diría máis que un metro e medio aproximadamente. E se non me equivoco, tes un coñecido desaparecido, non? Como é iso? Este era un moi bon amigo meu. Cando vexo a foto, están plasmando fotos de desaparecidos, se vexo a foto del, pois impacta. Bueno, e eso, entonces é duro, sí que é duro, sí. Vai costar retomar, ¿no? Mucho, va a costar mucho. Tiene que tener ganas el pueblo y ayudarnos las autoridades, por supuesto. Ahí tienen que dejarlo todo, tienen que ayudar. Temos que salir adiante, temos que seguir xa, sin parar. 29 de outubro, xustamente hai un ano, estábamos no peor, precisamente no peor desta dina que asolaba sobre todo Valencia, pero tamén outros puntos do leste de España. E como podemos lembrar nestas imaxes que aínda seguen doendo moito, a Hora Galega desprazouse alí, ao corazón, a zona cero desta traxedia. Para acompañar os afectados pedían axuda dende calquera parte do país. E por iso estábamos ali tamén, Rocío, para mirar con moita atención aos galegos que sufriron esa dina. Dende logo que si cando fai un ano ocorreu esta devastación, pois nós aquí no Hora Galega puxémonos en contacto con moitos galegos afectados, pero falamos con un en concreto que, a verdade, un ano despois queremos volver a contactar con el para ver como foi todo. Ele é Carlos Balín e saudámolo xa. Carlos, moi boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, Carlos, a dina afectou principalmente o teu negocio e un ano despois queremos saber pois como te recuperaches e como estás actualmente. Bueno, pois nos conseguimos reanudar a actividade con carencias porque temos aínda, bueno, nos quedaron 2 vehículos inservibles, carretilla, portas, entonces, bueno, con certas carencias, pero bueno, que non nos impide pois seguir loitando día a día. Carlos, lembranos, a túa empresa é unha empresa de distribución, se non me equivoco, verdade? E hai xustamente un ano, Carlos, a esta hora, ti estabas na túa nave, precisamente, pois, traballando, e a esta hora vías como de repente chegaba a riada en cuestión de minutos, ti colles o teu coche, Carlos, marchabas, pero ti vías que, por exemplo, o coche de atrás, que ia detrás do teu coche, era arrastrado directamente pola auga. Correcto. Eu creo que tuve a suerte esa tarde, saía con, bueno, iba no turismo, iba nunha furgoneta,
Efectivamente, entonces eu puiden literalmente escapar do polígono onde temos a nave, e un coche que estaba pegado a min, pois sinceramente non sei que sería do pobre hombre. Meu Deus, Carlos. É verdade que o teu testemunho xa hai un ano era impactante, e un ano despois sigue sendo, lembramos, se non teño malos datos, que en perdas económicas, en canto as túas naves, coches e todo este tipo de perdas foron máis de 100.000 euros, pero que despois tamén hai que contar todos os produtos galegos que ti distribuías, tamén foron inspectores sanitarios ali a retirarche ben parte deles, non? No, ben parte non, totalmente. Todos. Quero decir, nós como si tuviéramos material radiactivo, chegaron un camión basculante, unha grúa industrial con pala e 7 ou 8 buzos vestidos, pero hasta capucha. Literalmente vaciaron absolutamente todo o almacén, todo, congelado, refrigerado, conservas, piño embotellado, orujo, o sea, absolutamente todo, deixan todo baleiro totalmente a nada. Carlos, e como se comeza de novo cando che pasa algo así? Porque no seu momento falouse de moita axuda, de que todas as administracións iban a estar pendentes. Non sei se un ano despois podemos facer xa balance. Chegaron esas axudas? Como fostes capaces de xurdir do que estamos vendo? Pois, bueno, sin duda, a primeira persoa, o primeiro agradecemento foi a Juan Roche. Estou aos 2 días, penso que os 2 días, que foi un martes á tarde, o jueves solicitei a axuda, penso que se non foi o mismo jueves, o día seguinte xa tiñamos os primeiros 8.000 e pico euros de axuda a fondo perdido de Juan Roche, de Mercadona. No teu caso, se chegaron as axudas de forma inminente, digámoslo. Bueno, no, esa foi a primeira axuda. Despois, bueno, van chegando intermitentemente, pero nunca, a pesar do consorcio, a pesar de non ter todo asegurado, a pérdida sempre superan moito as axudas que recibimos. Dende logo, Carlos, queremos facer contigo tamén un balance das vilas máis afectadas. Como están estes intres? Bueno, a ver, Picaña, dentro do área metropolitana, un pobo que, mira que Picaña é atravesado polo barranco, o famoso Barranco do Pollo. Quer dizer, de 3 pontes que había, queda solo un en pé. Todo o tejido empresarial do pequeno minorista de Picaña sigue en pé. Quer dizer, eran moi pesimistas, querendo que isto ia facer pechar un montón de negocios. Solo pecharon 2, unha clínica, en concreto unha clínica dental e outra empresa que non lembro que era. Pero bueno, a maiores, neste ano 25, abriron 3 novas comercios a parte de xente xoven, en concreto a parte de xente xoven e mulleres ademais. Entonces, bueno, neste momento, pois en Picaña sí que hai certo optimismo neste sentido. Carlos, pois hoxe é 29 de outubro, por suposto que sí, tiñamos que ter na nosa cabeza a nosa responsabilidade, a nosa obriga a todos os galegos que sufriste la Dina. Quixemos falar hoxe contigo para preguntarche como estás e un pouco como representación para preguntarvos a todos os galegos que o vivistes aí, nese punto cero, e como estades hoxe. Así que hoxe alegrámonos de, a pesar de todo, da dureza das imaxes que estamos vendo, de que haxa axudas que van chegando aos poucos, que poidade retomar o ritmo, e alegrámonos moito, de verdade, que sí, Carlos, de falar contigo en representación de todos os galegos. E dende aquí, dende Hora Galega, xa sabes, mandávosvos unha aperta máis que forte no día de hoxe, como o resto do ano, claro que sí. Pois moitas gracias por recordarlo. Unha aperta, Mastroiño.